É o momento de falar de fútbol. Imos falar do Depor, do Madrid, que xogaban esta fin de semana partidos. O Madrid despois do parón da selección, o Depor pois continuando esa racha de 4 vitorias consecutivas que lle manteñen líder, empatado con Racing de Santander e con Almería, este cun partido menos, o que lle falta xogar. E o Real Madrid, que sigue líder tamén, eso sí, agora o Barça, que gañou na súa restrea no Camp Nou, pois se recortou e está ata un punto. Pero os dous equipos están líderes das súas respectivas categorías. Bueno, quen o diría? É unha boa fin de semana? Ou non, imos falar si están satisfeitos con estes resultados con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro. Que tal os dous? Moi bo día. Moi bo día. Hola, bo día. Empezamos por Fernando Blanco, por aquelo da veteranía. Que nos di Fernando desta fin de semana? Te pareceu normal estes resultados, ese empate do Real Madrid no campo do Elche e ese vitoria do Depor frente a un Ceuta que deu máis traballo do que parecía? Sí, bueno, para nós o que atañe a Coruña e os aficionados, penso que foi un triunfo moi importante, ainda que, como ti ben dís, sí que costou o traballo, porque a verdade é que eu tampouco me esperaba tanto do Ceuta, ¿no? Logo falaremos un pouco do partido. En canto ao Madrid, pois bueno, xa nos falará despois tamén San Pedro, pero penso que ayer lle regalaron un punto, non me extraño o cabreo de Sarabia. Eu estuve vendo o partido, vendo a xogada de a lesión do porteiro, non a lesión, sino o golpe, me imaginaba na outra portería se ao final sería gol ou non, con ese mismo problema de lesión con Courtois, pero a verdade é que o digo sempre, non necesitan esas axudas, pero non é que solamente sexa o Madrid, sino que se ocurre contra o Barça con o Atlético de Madrid, pois pasaría o mismo, pero que se ve unha desigualdade tremenda, e a veces penso que o VAR non vale para nada. Entón, vendo as declaracións de Sarabia, e despois, ademais, que lle manda rectificar ao porteiro, porque si que o porteiro non lle deu moita importancia ao golpe, pero mandou salir outra vez a rolda de prensa para decir que rectificar, que fora moito. Pero bueno, é o que nos mantén cada luz aquí, ca polémica e axudas, pero para min penso que, bueno, foi un fin de semana satisfactorio, no sentido de que gañou o Depor, gañou o Barça, empatou o Madrid, pero bueno, o Fabril, que estuvo non ten a Begón, non foi capaz de gañar, así que se enfrentaba ao líder, na Segoviana, pero perdeu 0-1, o sea que dentro do malo, o que máis nos preocupa é o Depor, penso que foi boa cousa que se manteñen de líder. E perderon as rapazas tamén, non? Con Sevilla, me parece. Sí. As rapazas perderon en Sevilla, sí. Bueno, aí, pero bueno, eso xa quizáis é máis normal, non? Os partidos que lle vin non lle vexo equipo para máis, non? O sea, perde, pero que me imagino que vai a perder máis todavía, porque non lle vexo o nivel ao equipo como para estar peleando para subir posicións. Bueno, pues a ver como queda a tempada, é unha pena, porque, bueno, pues desaproveitar esa estadía na primeira F. Bueno, señor Sampedro, que estaba vostede enfadado, me decía antes do programa, estou cabreado un poquinho pataleta, contanos. Quen ten a culpa aí? Xavi Alonso, os árbitros? Pois, sí, a ver... Pataleta... Enemigo número 1, Xavi Alonso. Evidentemente, pois... Mira, eu xa o dixen alguna outra vez. Onte é que eu quería que perdera o Madrid. E máis vendo xa a nefasta, penosa, indigna primeira parte. Pero ti non podes, como seguidor, decir eso, hombre. Como vas a decir eso? Non, hombre. Como un seguidor dun equipo, como va a decir que quere que perda o equipo? Sí, é que quero que perda para ver se votan o dichoso Xavi Alonso dunha vez. Bueno. Porque, mira, cando xogadores como Bellingham ou Valverde ou Vinicius, bueno, ese xa da igual, pero de feito pode irse con el, pois están en contra, seguro que hai máis, o que pasa é que non se atreven a decirlo públicamente, aparte, pois non sei, que Fran García poida estar en contra, que non o sei, pois non ten relevancia ninguna, vale. Pero é que eu decía antes de que me está recordando aos peores tempos de Benítez. Bueno, por favor, non digas esas cousas. Non, é que é un equipo que non corre, que non se move, espera o balón. O de Alexander Arnold
Que trouxeron? Para quitar córners e faltas. Para eso xa temos a Rodrigo, que fai a mesma función, o sea, ninguna. Quitar córners e faltas, punto. E dar algún centro de vez en cando non lle entran, porque como lle entren é que non se vai de nadie, ningún nin outro. Eso por personalizar nun. Pero bueno, é en xeral o colectivo. É un equipo sin alma, sin ganas, porque non teñen ganas. Xa non sei se de barrigas cheas, ou é un equipo que non ten fame, insulso, soso, que calquer equipo, pues lóxicamente, calquer equipo se motiva especialmente contra o Madrid. Contra o Barça non, salen rendidos de antemano. Incluso, pues, non sei, pero despois de ver os dous primeiros goles que lle meteu o Barça, o suposto porteiro, bueno, suposto non, que é verdade, a Unai Simón, a selección española, con dúas cantadas que non son nin de porteiro de terceira regional, pues é que, mira, é que un xa empeza a sospeitar de todo. É que de verdade o digo, A ver, non está Negreira xa. Non está Negreira, pero estará outro, me dá igual. Bueno, xa empezamos. Negreira non estará, pero é que non é normal. Podes cantar unha vez, podes cantar dúas, pero vamos a ver, é que sempre é o mismo. Sempre fan o ridículo, sempre hai algún xogador ou algún equipo que fai o ridículo contra o Barça. Contra o Madrid tan o mellor. Contra o Madrid non, bueno, a ver, o prestixio do Madrid, pois é lógico. Aguerrido, un equipo feito de retales, como en su día foi o Deportivo. Descartes do Madrid, descartes do Barça, cedidos varios, e logo xogadores que non se saben nin de onde veñen. Mira o gol que lle meteu un ex, Álvaro, precisamente, non? No, que sí, como o Affengruber que non sei se era Affengruber ou Beckenbauer, xa non o sei, pero vamos. Bueno, logo o de Eder Sarabia, que me parece un dos tipos máis detestables e falsos do fútbol. Podes apuntalo tamén na pizarra de aludido. Na pizarra de aludido, non? Sí. É que en serio que me parece un estúpido de manual, Seguramente el pensa o mismo que a min, pero non me importa. E él tampouco, o sea, que estamos empatados. Bueno, que estás cabreado. Sí, estou francamente cabreado, pero non estou cabreado porque se perderon 2 puntos. Nin, por suposto, claro que non me alegro porque ganen un. Estou cabreado polo xogo. Que mira que eu son resultadista ao máximo, bueno, pois ao fin e ao cabo seguimos líderes e levamos un punto de ventaxa, isto sube e baixa, sí, pero 3 partidos sin ganar, 3 partidos nos que Mbappé nin tirou a porta. Sí que tirou. Sí, tuvo un remate que se o mete cambia o partido. E eu non estou de acordo con que o equipo este... Pero non foi Mbappé, foi Rodrigo, Non, foi Mbappé. Hai unha que rematou Mbappé. Sí, seguro. Sí, porque vin o partido, ademais, inteiro. Non, eu tamén, pero mira, xa nin me acordo. Mira, pero é que non estou de acordo, e non sei se está de acordo tamén Fernando Blanco. Eu penso que o Madrid, na segunda parte especialmente, é que empatou 2 veces, é dicir, e logrou, digamos, encerrar no área ao Elche. Home, non tería que pasar esos apuros ao mellor polo equipo que é, pola diferencia entre os dous, pero a mí me parece que se esforzaron, non me parece que estiveran tan, quero decir, como diste, barrigas cheas, que a mí me pareceu que foron o partido, o que pas que non teñen a lo mellor a calidade ou non xogan como equipo como deberan xogar, eso sí. Non. Sí, a calidade individual claro que a teñen, todos e cada un. Non sei que pensa Fernando Blanco, que eu penso que calidade a teñen, non? Home, eu que penso que tendo ayer a alineación do Madrid, desde logo non me parece un equipo para o Real Madrid, para un equipo... Alineación inicial, dices. Non sei se está máis pendiente ou este ano lle preocupa máis se quere ir a pola Champions, porque a min o ver aí en esa alineación, pois me parecen quizá como un equipo menor para darlle descanso a outros xogadores, non? Ver aí de titular a Trent, por exemplo, a Asencio e outros xogadores, o que salga despois Fran García, non? O que salga Ceballos de titular, que é un gran xogador, pero que me parece que logo hai o pique ese de deixar a Vinicius, que seguro que con algún motivo, para ver si se vai enderezando e a veces obedece, pero bueno, que vexo que como se de inicio menospreciase ao Elche, non? O Elche está xogando moi ben, independientemente do adestrador, como dice San Pedro, pero a base de xente que foi collendo outros equipos, a verdade é que é un equipo que
está aí arriba, e non xoga mal ao fútbol, pero é probable que sempre foi co marcador a favor, hasta a última hora que lle conseguiu empatar o Real Madrid, pero ter a Vinicius, penso agora no banquillo, sin estar lesionado, se o xogador que sale, pois bueno, o fai de maravilla e cala bocas, pero penso que hoxe por hoxe ten que xogar, independentemente que se meta co público ou que monte líos. Si non o leves convocado. O sea, o tes no banquillo aí hasta o minuto 57 e logo sacas para que se resolva o partido. O sea, son cousas que non acabo de entender tampouco. A verdade é que xa está rondando moito a figura de Zidane e a pesar de ser líder non sería o primeiro adestrador que votando Madrid do líder, E estás de acordo, San Pedro? Crees que hai que cambiar? Sí, definitivamente, sí. Mira que bueno, seguramente que Xabi Alonso o pos na Real Sociedade e a mete en Europa e fai algo parecido o que fixo co Leverkusen, seguro, estou convencido, pero sinto, pero non val para xestionar as estrelas, as estreliñas que están no Madrid ou podan estar no Barça ou no Bayern de Múnich ou un Liverpool, un equipo destes megatops, non? Mira, o de Sarabia se me estaba ocurrindo a min, pensei onte mentre veía o partido, é unha especie de Bordalás pero con ínfulas. Bueno, E anda que Bordalás xa ten ínfulas tamén, Bordalás non o tiñamos incluído na pizarra, non? Bueno, a ver, por ahora non o incluímos, vamos a deixalo tranquilo, bueno, Bordalás, que hoxe non lle toca. Fíxome gracia a mí mesmo, seguramente non lle faga gracia a ninguén máis, pero o de Bordalás con ínfulas, porque o Elche tamén, pois bueno, é un equipo que xoga ao límite, que sabe sacar partido de xogadores que non destacaron donde veñen, bueno, eso claro que ten o seu mérito. A mí me gustaron, a mí me gustou como xogan o desparpajo, a intensidade, a mí me gustou. Pero como me cae tan mal o seu adestrador, non podo estar de acordo con ele, é así claro. É outra cousa. Non son nada racional nestes temas futbolísticos. Fernando, claro, a quen traerías? A quen traerías? A Zidane, que se fala del, como decía Fernando Blanco? Non por un motivo moi simple, porque Zidane, despois do Mundial, vai se facer cargo da selección francesa. Entón, sabes eu a quen poñería? Polo menos de retal para o que queda de tempada. Solo por carácter, Arbeloa. Estás de acordo, Blanco? Non creo, o sea, pode que opine de Arbeloa, pero penso que o Madrid, a non ser que sexa un caso extremo de que xa un tema de urgencia, non pon normalmente ao do filial. Quizá o que fai é que se vayan fogueando por aí, pois como o caso de Alonso, de coller equipos de máis envergadura, pero que o meta do filial para excepto que falten 3 ou 4 partidos, non creo que faga eso. O Madrid ten que ter un entrenador pois dese nivel de Ancelotti, de Klopp, de Guardiola, non? Guardiola, o sea, quero decir que todo mundial, non pode. O que necesitamos é un novo Luis Moloni. Ahora, que con o tempo Arbeloa poda ser un gran adestrador, pero que se ten que facer todavía con equipos por aí de máis envergadura, seguro que o mellor poden tornar e coller o primer equipo dentro de un par de anos. Pero estes xogadores xogan solos, estes xogadores xogan solos. Sí, eso sí, que xogan solos, pero sabe que pasa? Que hai que manter a veces unha certa disciplina tamén no banquillo, e manter certas cousas, porque, bueno, a mí me chama moito a atención o tema de Vinicius aí no banquillo, ¿no? Igual que me chama no Deportivo ver a Mella que non saca, que non son comparables, pero me refiro que os xogadores de talento teñen que estar no terreno, outra cousa é o comportamento. Pero oiches, Fernando, Blanco, aí se confundiu onte, no de Mella se confundiu Hidalgo, porque como se cambiou o peinado, bueno, que o peinado non se deu conta, pensou que non era el. No, nin el, nin os xogadores do Ceuta sabían que era ele. Eu creo que nin os propios compañeros. Eu penso que é unha táctica para despistar. Porque anda que o peinado tamén hasta aí, Pois unhas rastas aí, bueno, rastas non son, trenzou o pelo. Pero bueno, sí, foi curioso. Bueno, xa que estamos falando do Depor, bueno, como vedes ese triunfo? A min me sigue preocupando que o Depor como que é un
a diferencia do que decía antes Fernando San Pedro do Madrid, non é que deixen de correr, é que como que se veñen abaixo, que teñen unha moral un poquinho frágil. Non sei ti, Fernando Blanco, si Ollo pensas... que tamén ides de líderes, recordade eso, No, sí, que sí. Pero líderes con las espaldas de mantequilla, de mantequilla. Pero de líderes mantequilla. hoxe, mañá xa veremos, pasado mañá xa veremos. Aí está. É un líder ten que darte esa sensación de que mañá vai seguir. Esa sensación xa ten que dar, porque senón veñen calquera equipo como o Ceuta, equipo revelación, e te pinta a cara, e iso non pode ser. Fernando Blanco, que pensas? As declaracións de Hidalgo xa, cando acabou o partido, penso que é o que pensaba a maioría dos aficionados que estuvemos ali, ¿no? Que no sentido de que dixo que había sufrido, e que deso tamén se aprende, pero claro, que estamos vendo que calquer equipo hoxe che pon en aprietos, porque ao final o Depor lle sobra sempre un tempo. Na primeira parte estuvo bastante floxo, sin embargo, pues bueno, despois apretou o Ceuta, que non ten mal equipo, e che mete aí atrás, prácticamente o tempo de desconto, cando o marcador estaba con 2-1, o Depor non era capaz de salir de aí. Xa lle pasou máis veces, o sea, xa lle pasou en outras ocasións, pero que o equipo non é capaz de reaccionar, non ten aí quizá xente no medio do campo que ordene, que dé serenidade, porque proba dele que non estuvo nada de acordo con o medio campo cando non iban, me parece que fala así un pouco de memoria, no minuto 60, que xa quitou foi cando saleu Mella por Luismi, que non lle gustaba como estaban xogando, e retirou a Jurado. A Jurado te referes? Sí, o sea, ese foi máis tarde, o sea, entrou Patiño por Soriano, e depois no 81 Cristian por José Ángel, pero que eu penso que Cristian, en lugar de axudar, ainda foi peor. Si era con nivel de contención. Quizá a idea de Hidalgo era que o equipo fora hacia arriba e facer como outro día con o gol cando o Ceuta tiña que deixar espacios abertos e xogar de a espalda, que tuvo unha ocasión moi boa Jeremai, pero que en esta ocasión pois non lle saleu ben. E probable que o Ceuta tuvo varias ocasións que fixen os parados Parreño tremendos, e non era capaz de frenar ese vendaval. E logo, pois, esa ocasión que tuvo, como digo, Jeremai, creo que era esa 86, que en outras ocasións quizás lle faltou fuelle, ou ese regateado e sentenciado o partido, e, sin embargo, tirou contra o corpo do porteiro. É que eu creo que quiso facer facelo bonito. A mí me parece que quiso facelo bonito. Sí, bonito fixo Stoico, que meteu un golazo, pero ele en ese momento se ve que non sabía o que iba a facer, e se lle fixo de noite. E depois hubo que sufrir hasta o minuto 95, polo menos. E que a mí me preocupa, Fernando, precisamente que o Depor este a sufrir, que todo o mundo, todos os equipos veñan e saiban que o Depor se lle pode facer sufrir. A mí é o que me preocupa. Non sei, San Pedro, que sí, que somos líderes, pero non sei a ti que te parece que nos ves tan sólidos dende fora, non? Bueno, mira, igual que vos non sodes máis optimistas con respecto ao Madrid. Home, é que é o Real Madrid, tío. É que é o Real Madrid, caramba. Vale, pero eu son un pouquiño máis optimista que vos con respecto ao Deportivo, non? Sí, a ver, evidentemente ten os seus defectos, que son os que Blanco enumerou perfectamente. Lle falta certa contundencia e o saber cerrar os partidos, pero bueno, non olvidemos que ainda así é un equipo de segunda división, todavía, pero eu vendo o partido de onte, tamén pareceme que fixo un partido bastante serio, que, bueno, o Ceuta tamén xogou. Mira, foi un partido, si queres establecer aí un paralelismo, igual que o Madrid e Elche, cada uno na súa categoría, non? Pois o líder contra o favorito contra o equipo revelación. Neste caso, en segunda, pois está sendo o Ceuta, non? Bueno, eu vos digo a verdade, a mí gustoume máis o Celta co Elche, pero bueno, aí xa as cousas de cada un. Pero bueno, nese aspecto,
similares, non? E, bueno, pois, queda moito que remar todavía, pero bueno, mira, eu, as sensacións que me transmite o Deportivo son, vos digo a verdade, nunca pensei que diría isto, pero é así, pero me transmite mellores sensacións co Madrid. E a ti tamén, Fernando? Sí, eu penso que sí. Para min ahora mismo vexo o Madrid peor co Depor, porque o Depor, a fin de contas, é solvente, ten un fondo de armario que antes non tiña, e que quizá no Madrid baixa moito cando mete o plan B, e sin embargo o Depor, pues bueno, sale estoico, che mete o gol, ten un fondo de armario quizáis moito mellor, no? Ayer retira a Noubi, sale o Arnau, que é outro central, e depois, pues bueno, tiña a Mella no banquillo, Grajera non xogou, penso que en eso sí que ten ventaxa, ¿no? Pasa que o Deportivo, bueno, vai un pouco por oleada, así que ahora me parece que leva 4 vitorias seguidas. Falábamos de que xa o lunes pasado que era un calendario este mes asequible, así como pasara antes a etapa de montaña, esta tiña que gañar os 5, lle queda o Castellón, pero ten que facer granero porque isto vai por oleadas, ¿no? A estes equipos aí de media tabla, pues bueno, ainda que sufres, normalmente se acabas gañando, pero que si ves o calendario, o Depor lle vai a vir un mes de xaneiro complicado, que aí é onde se vai a ver si o Depor dá o tirón e aí pode ter media liga gañada, ¿no? Que a partir de víspera de Reyes e que o Deportivo ten que xogar aquí na casa co Cádiz, despois vai a Las Palmas, vai a Almería, ten dúas salidas seguidas e lle ven o Racing de Santander. Entonces, aí é onde se vai a ver o nivel do Deportivo. Me están entrando sudores fríos. Exacto, pois eses 4 son 4 miúras que ten aí no mes de enero. Pois como respondeu en outubro, vai mal o equipo, eh? Claro, por eso que cando son os grandes sufro mal de altura, sí. Ahora ganarlle ao Ceuta, gañarlle o próximo sábado ao Castellón, gañarlle a Cultural Leonesa, pues bueno, un equipo como Deportivo que se fixo para ascender, ten que gañar, sí ou sí. Pero por eso decía eu, Fernando, que cando gaña estos equipos ten que facelo de un xeito como dar máis seguridade que o que está a dar, que é o que a mí me preocupa, sabes? Sí, pero sabes que pasa, que é o que falamos, ainda que sexa un tópico de o tema da segunda, e sempre dicen que aquí calqueira lle gana calqueira. Pois é verdad. O sea, está claro que é así. Claro, que non hai un líder destacado que gañe sempre, que xogue ben, iso é moi difícil. Bueno, pues a ver, que vos parece o Albacete? O vindeiro rival? Bueno, que xoga Vallejo ali. Bueno, lóxicamente, é verdad. Bueno, é o fichaxe que decían tan potente ou non? Como está a resultar? Porque non estou a seguir a verdade. A verdade que eu non seguido moito, pero creo que é titular, É titular, okay. Fernando. Pois a verdade é que tampouco sigo, empezo sempre a seguir o equipo cando esta semana, cando se vai a enfrentar ao rival, pero sí que é verdade que ahora mismo, bueno, vai aí de sexto, é un equipo que deses cambiou algo, pero é moi anárquico, é un equipo que recibe moitos goles e marca moitos. Entonces, bueno, é un rival que non sabes a veces como xogarlle. Perdón, eso que pasa tamén ao Racing de Santander, non? Que tamén é o equipo máis goleador, é o máis goleado da categoría. E vai segundo, empatado puntos co Depor. Sí. É curioso. Pero o sea, por ejemplo, o tema do Castellón en casa, pois bueno, xa perdeu 2 partidos, non? O sea, é un equipo moi irregular. Gañou 3, empatou 2. Eu penso que un dos equipos que o Depor ten que ir a gañar. A pesar de que está aí no sexto puesto, que me imagino que non querrá perder a plaza do playoff, pero penso que é un equipo que o Depor ten que ir a gañar sí ou sí. O sea, vai o líder, estes equipos, como digo, non lle queda outra, que o Depor fora da casa ten moi bons números, non? Porque, claro, o Depor fora da casa solamente perdeu 2 partidos. Para min xoga moito mellor fora
que dentro. en Riazor. Sí, Prova sí. dele que me parece que é o equipo, o sea, que máis golea xogando fora, ¿no? O sea, o Depor fora da casa mete máis goles que ningún de toda a segunda. O sea, eso sí que é verdade que tamén os encaixa, O sea, encaixa, marca en casa, pero fora da casa aos equipos con espacios e cando se ten que ir arriba. Aquí en Riazor ten máis problemas porque os equipos se veñen a cerrar, lle defenden aquí en bloque baixo, pero se o Depor lle das campo, lle das espalda por detrás da defensa, Jeremai, Mella, eses, o mismo o Mulatier e Uzaca te matan, porque son xente con velocidade e ao final che acaban gañando. Entonces, bueno, eu penso, desde logo, teño confianza de que o próximo partido o Depor gañe en Castellón. Eu, desde logo, na quiniela llevo poñendo un 2. En Albacete, queres decir? En Castellón, ou xoga eso, en Albacete. En Albacete, sí. Estaba pensando eu en Castellón. Sí, por eso decías que eran sextos, sí, o Albacete No, vai... claro, que estaba Decimos pensando segundo, que sí. iba a Castellón e non, Albacete, pois con máis motivo, porque o Albacete vai moito máis abaixo, máis de 2. Sí, efectivamente. E que vos parece o Girona? Porque o Madrid ten que viaxar ali. Pois outro que lle vai dar o quebradeiros de cabeza, que dá igual que sea o Gerona, o sinto, eu para min sempre será Gerona. Si, aparte que tive unhas malas experiencias nesa cidade fai moitos anos. Bueno. Bueno, tive unha mala e unha boa. Bueno, tenemos que meter en la pizarra la ciudad entera. Vale. Sí, ali vin Kill Bill de Tarantino. Bueno, hombre, algo compensaría, ¿no? Sí, bueno, pero o por que a viga ali xa é outra historia. Eso non cho vamos preguntar agora. Se queres a contamos o día do cine. Bueno. Outro día, efectivamente. Pois, vale, está mal, está en postos de descenso, pero é que a día de hoxe calquer equipo lle vai dar problemas ao Madrid se sigue xogando así. Madrid só xogou ben nos últimos tempos, ben a primeira parte contra o Valencia. É o único. Incluso contra o Liverpool non lle queron 5 porque Deus non o quixo. O Liverpool que perdeu 0-3 con Nottingham Forest este fin de semana, terceiro pola cola. Un Liverpool que leva 12 partidos de Premier, 6 gañados e 6 perdidos. O todopoderoso Liverpool, Non te metas co Liverpool, que eu son do Liverpool. Entón, o Girona, vale, está en crisis, está deprimido, todo o que queiras. Eu che digo que nos vai dar máis dun dor de cabeza. Estás de acordo, Blanco? Sí, penso que sí, que desde logo non vexo o Madrid ahora con esa línea de xogo que sea brillante, que vaya a gañar. Falaba que se centraba máis na Champions, pero vai a sufrir tamén na Champions, non? Está atravesando un bom momento. Esa é outra. Entonces teño as miñas dúbidas. Teño dúbidas sobre como vai a responder o Madrid. Veremos a ver que pasa pasado mañán no mítico estadio Kariskakis de Atenas contra Olympiacos. Sí. Non é o que entrena Mendilibar? Sí, efectivamente, que gañou a Europa League, pero bueno, a ver, se somos un pouco sinceros, o Olympiacos que algo así como o Huesca. Bueno, Fernando, ti como ves dende o punto de vista técnico que nivel lle podemos asignar ao Olympiacos, porque a Liga Grega evidentemente non é a española. Eu compararía a nivel da Liga Española pois ahora mismo con un Sevilla, ¿no? O sea, un equipo tanto, sí. La media, sí, porque, bueno, sabes que pasa, que estes equipos tamén se crecen moito, se van contra equipos que ali ao mellor a Liga a levan de calle, pero despois cando se enfrentan a equipos importantes é cando este ano non está levando de calle, Bueno, hombre, pero que sabedes que e xa rematamos, non, porque xa non se nos vai a tempo, pero eu me alegro moito por este equipo, porque eu me alegro moito por Mendilibar, non é o típico adestador, o xogo que a mí me encanta, pero me alegro moito por el, porque é un currante de toda a vida. Sí, admiro a Mendilibar, me alegro. Eu me alegro un montón, que estea cadando, sí, por suposto que sí, que estea cadando éxitos no Olympiacos, neste caso. Por certo, sabedes que a quen lle ofreceran no seu día ir para Olympiacos e rechazou a oferta cando estaba aquí? A José Luis Oltra.
Bueno, oye, que tampouco é mal adestrador, non o fixo mal no Depor. No. Oye, Bueno. mellor que de comentarista ahora estaría. Seguro. Un saludo, Bueno, José Luis, todo o noso cariño. cariño. O noso cariño, José Luis, de aquí. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, eso, que nos pasamos do tempo. Falamos a semana que ven, o galla con triunfos dos equipos que seguimos, que é do que se trata. Gracias por hacernos aprender de fútbol. Nada, unha aperta. Unha aperta aos dous, gracias.